fallar. E ademais, temos que ter boas notas. Non, chicas, tranquilas que iso non vai a pasar. Que gafe, Rizzo? Gafe non, realista. Pesimista. Que saberás ti? E ti, es nova no centro tamén? Sí, cambiéme este ano. Que máis se pasa o primeiro día, verdade? Claro, todo novo. A min dame un pouco de reparo non coñecer a ninguén. Menos mal que agora nos temos as dúas. Sí. Ei, Xuco! Que tal te foi o verán? Nada novo, sofá, tele, consola, todo moi aburrido. E veño a min. Dixéronme que fuches a clases de baile para o concurso deste ano. Conta. Eu? E estás tolo? Eu somente bailo como peite. Ese baile unha chorrada, todo cole preparado para gañar un concurso comigo que non conten. É un pouco de frikis. Mirad, esa chica que non as coñezo. Son novas. Pois nos presentarnos. Para, onde vas? Non sabía que eras naidas novas. Non, pero mellor non saben onde teñen que ir. Pois que espabilen. Teñen pintas de boa xente. E como é esa pinta? O contrario da que tes ti. Eu non me movo daqui ata que toque o timbre. Hola, sodes novas no Cole de Belesar? Sí, acabamos de chegar hoxe. Oh, pobres, deberedes de tremer do medo. Encantada, son Frenzy. Eu, Merchi, a que riman? Non somos irmáns, pero os nosos nomes riman. Ah, que ben. Que divertida, eu son Sandy. Eu son Sandra. Tamén se parecen os vosos nomes. Se queredes, pode inventar unha rima, eu son moi boa en iso. Sabedes? Non te preocupes, que dormiremos tranquilas sen esa rima. Pois non terás problema na clase de lingua, Antón. A verdade é que rimas ben, pero cobados pouco. Xa sabes que este ano, se queres, eu axudoche en matemáticas. Espero que non teñan Queridos alumnos e alumnas do Cole de Belesar, benvidos ao novo curso. Este ano temos moitas cousas por aprender e contar. Participaremos no concurso nacional de baile, no que temos que montar unha coreografía e se chegamos a final, gañamos unha viaxe para todo o centro. E se chegamos a final, gañamos unha viaxe para todo o centro. Sí, a ver que xa sabedes, é un traballo conxunto. Con un pouco de esforzo de todos podemos conseguilo. Con un pouco de esforzo de todos podemos conseguilo. Comigo que non conte. Nin comigo. Xa podía presentarse un concurso de motos. Ou de coches, non te olvides. Eu podo ensinarvos algo. Que non! E isto do concurso é todos os anos? Non, este ano é algo novo. Que ben, encántame bailar. Este verán fun a clases de baile e paseino genial. Oh, que ben! Podes nos axudar ca coreografía. Precisamos unha cabeza pensante que poida montar unha coreografía, pero con estilo. Sí, porque como a teñas que montar ti, vamos a apañar. Noutro cole escolleronme para cantar na festa de despedida. Genial, pois xa temos a banda completo. Cando canto, síntome ben. A ledicia invade o meu ser. Bailar yo mesmo pra mí. Movo os pés e así son feliz. Desta vez gañamos, sei. Por soñar non temos que pagar. A ver, iso non. Como non. Ides participar. Como non. O gran baile sempre soñei. Sempre soñei. A ocasión perfecta por fin. Isto sí é un soño pra mí. Xa verás como imos gañar. Iso non. Como non. Non podedes fallar. Un equipo imos facer. Se vamos todos, iso outra vez. Unha ocasión pra estar xuntos así. Isto é un soño pra mí. Xa verás como imos gañar. Como non. Nos podemos vencer. Iso non.
vai pasar. Novo grupo, quero encaixar. E a ben, sí, por que non? O concurso é unha ocasión. Este fin un soño pra mí. Xa veo que imos nada. Non sabía eu que eu tías papéis en quen podía vir ou non. O mellor asústanse coas miñas barbaridades. Ritzo, non sexas bicho. Entón alguén me pode dicir que iso do baile con tanto ruido non podía escoitar. Oh, eu pensei que era problema do teu oído. Que graciosa. Como soamente escoitas o que queres, eu tamén quero ter iso. Como se chama? Sordeira selectiva. Así que hai que retrofale e dite escoite, non escoito. Aí ven unha. Unha mestra? Non, unha das novas. Hola, quedamos aquí, non? Sí. E onde deixaches a túa amiga? Se parecedes parella, pin e pon, sempre xuntas. Chegou nova como a min, nada máis. Non vos pensedes que a miña mellor amiga nin nada polo estilo. Noto que queres te separarte de Pin. Iso non está ben. Aí chega, dillo a ela. Hola, que me tes que decir, Sandra? Nada. Como que nada, estábamos todas emocionadas coa túa declaración, Sandra. Oh, Sandra, quería dicirche que lle encanta estar contigo e que te botaba moitísimo de menos. Oh, que boa amiga es. Que sorte tive en atoparte. Cando chegas nova a un sitio, tes medos, non sabes o que pasará. Pero eu tive moita sorte con todas vos. Oh, que bonito. Mas que bonito, bonitísimo, tan bonito que entre todas as A verdade é que tanta amor, chicas, empalágame. Se isto é o que facedes nas reunións, creo que vou empachar. E que facedes nas reunións? Pois falar, soar coa consola, bailar, tirarnos almofadas. Que divertido! Contarnos cousas, segredos... Ainda que algunhas non escoitan. Ten, non te pases comigo. Oh, Sendia, mellor a ti todas estas actividades parecenche vulgares. Por que? Ti tan delicada, tan culta, ao mellor preferirías facer algunha outra actividade. como pintar cadros. Ou facer lectura, ou non, mellor axudar algún animal en perigo de extinción. Dicho, non sei por que ves as cousas. Non, Sendie, que eres tan boa que teño medo a que te manques ou te asustes. Non vos entendo, chicas. Non sei por que vos metedes conmigo.
Oh, que sensible, que se enfadou. Xa vos dixen que esa nena era un pouco delicada, por dicilo de algún xeito. Non digas iso, é tan sensible. Tan boa, tan guapa, tan educada, tan correcta, tan. Mira aquí son Sandy Hill, como beso nova aquí, Porto me penso unha nena son eu, son Sandy Hill. Piercings, eu non porei, nin pintar a miña pel, visto doce nos beizos solos, perfecta sempre irei. Eu non vou. Non sei. Teño que estudar. Fai frío. Ai non, que horror, non me vai. Esta cor é que eu se non sei que poñer. Por favor, descúlpeme, falo ben, non como a ti. Levanto a man se quero preguntar, son eu, son Sandy. Ven aquí. Elas falan mal de min. Sepas copiar, entón voume chipar. Ei! Ei, ti! Son Sandy Hill. Entón, axúdasme a lavar o coche ao meu pai. Sí, claro, para que estamos amigos. E nós tamén podemos. Podes traernos os panos, pero nin tocalo que podes rasgalo. E ti non te ves 20 anos. Imaginades o que seremos de maior. Para iso teño que crecer. Eu quero ter un coche grande e viaxar. Eu quero ser youtuber e contener a sete fama todos os días. Pois serás moi aburrido. Todo o día do sofá, a consola. Pero ti sabes cantos cartos ganan os youtubers? Pero teñen que traballar moito. Eu quero ser millonario que me chove cartos e non facer nada. Eu quero ser bailarín, bailar nos teatros. Ser alguén importante, un futbolista, entrar en Gran Hermano. Eu quero descubrir o teletransporte. Para isto tens que estudar moito. Estudiarei e chegarei a algo importante. Pois eu quero ser piloto de coches. Pois co paso que vamos seremos lavadoras de coches. Sí. Solo temos que poñernos as pilas e estudar. E onde se mercan esas pilas? Seremos o que queiramos ser, que temos toda a vida por diante. Solamente temos que soñar e conseguir os nosos soños. ¿Quieres ser abogado? ¿Secretario? ¿Veterinario? ¿Qué importa? ¿Qué importa? Podemos ser pintores o ser lo que queramos ser. Puede ser rockero, dentista o un chef. Si quieres un avión, puedes tenerlo, ¿por qué no? Si tú quieres ir, nanas esperan por ti, ¿por qué no ir?
queiramos ser. Pode ser funambulista no fío e non caer. Enfermidades curar, se quieres investigar, se quieres ser bailarín, vai por el o ata fin, por que non ir? Podemos ser exploradores ou ser que queiramos ser. Pode ser artista, deportista ou xuiz. E creo en ti, si crees en mí, vamos soñar. Soñadores, ser que queiramos ser. Ser o superhéroe que o mundo quere ver. Eu creo en ti, si crees en mí, vamos soñar. Non estou enfadada contigo, Frenchy. Ti sempre fuches moi boa conmigo, o que non entendo por que eles me falan dese xeito. Entón, axudarosnos a preparar a coreografía? Sí, claro, cando queirades. Este verán preparei unha canción moi bonita cun amigo que se chama Suco, Como? que preparei unha... Xa, pero con quen? Suco é un rapaz. Suco que? Denny. Que che pasa, Frenchy? Non sei, estaba a contar que preparei unha canción con Denny Suco. Alguén me explica isto? De que coñeces a Denny Suco? Pois foi un rapaz que coñecín en clases de baile e fixémonos moi amigos. Estivemos todo o verán xuntos falando e practicando coreografías. Falamos un montón do que queríamos ser de maiores e pasámoslo genial.
Era tan doce o meu amigo de verdade. Que pasa? Ti tranquila, que pronto entenderás o que pasa. Deni! Que pasa, Rizzo? Notoche cambiado, non sei, con corpo e bailarín. Que disa? Sabes que iso a min non me gusta. Pois non sei, parece que alguén pensa o contrario, xa me contarás. Deni! Sandy! Que pasa aquí? Oh, que le dicía? Sí, non será que te ias cambiar para aquí, ti? Ti, que fas? Viñeches a verme un rato? Sí, aquí moita rapaza sofá, Como que dis? Que digo? Palabras bonitas. Por que me falas así? Por que che falou así? Por que me falas ti así? Coñeciento un par de días e xa pensas que me coñeces. Pois sí, pensaba que te coñecía, que eras unha persoa sensible e doce. Pero acabome de dar conta que estaba equivocada, foi todo unha farsa. Deni, pareceme que a túa amiga está enfadada. Oh, Deni, es tan doce. Como pasades tan ben xuntos, Bailando. para xa, ímonos de aquí. Non entendo nada. Deni era o meu amigo. Estivemos todo o verán xuntos e pasámolo genial. E agora aparece outro neno. Non te preocupes. El compórtase así porque ten medo. Ten medo de que a xente pense que non é forte. Dalle vergoña dicir que é amigo dunha rapaza e que bailades xuntos. Pero hoxe en día iso xa non debería pasar. Pois pasa, os nenos teñen sempre que demostrar que son fortes, que non choran. Eles nunca falan dos seus sentimentos. Só de coches, de consolas, de fútbol, non de que lles preocupa, de por que están tristes. Pero iso é horrible. Pouco a pouco imos cambiando iso. Dalle unha oportunidade a Deni. Xa verás como pensa que fixo e se arrepinte. Non sei, estou tan decepcionada, non sei por que disfrazarse e ocultarse baixo esa máscara de bruto cando é mellor ser delicado, sensible, falar do que quere, das súas aspiracións. Sabes que ainda non lle contou a ninguén que foi a clases de baile? Pero se ademais fai no ben. É que ten vergoña e pensa que van a rir del. Pero bueno, parece que estamos na idade dos dinosaurios. O baile é de todos e para todos. El goza un montón facendo. Dalle tempo. Non sei e non podo crer que foi el o amigo co que fun bailar, o amigo aos que escoitei, o amigo no que confiei. De medo ao que dirán, iso que pensarán se eu ven bailar. Mellor tratarte mal, queremos ocultar así, que pensen que estea débil aquí. Non sei por que fixen. Sende amiga miña, pero entrou o medo. O medo sobre que dirá xente. Se saben que me encanta bailar, que gozo con cada paso que dou, pero non son moi bo. Que dirán dese Denis Suco Duro, que ninguén se metía con el, e que baila moi mal.
Pois si non ten problema. El baila genial, pero eu son torpe. Teño medo. Non sei. Mal día hoxe, Deni? Si, non é un meu mellor día. Tranquilo, seguro que se lle esquece. Sempre pasa. Daslle 4 pantoñas e se lle pasa. Non sei, é que síntome fatal. Non sei por que o fixen, pero vime acorralado e tive medo que descubriran que estiven todo ben en clases con ela. Tive medo, fui un cobarde. Desde admitir o que fixen, foi despreciala. Ela, que tanto me axudou, e coa que tanto rin. Queridos alumnos e alumnas do CEIP de Belesar, queda unha semana para o concurso de baile. Xa sabedes que do voso esforzo depende que academos un bo resultado. Confiamos en que poñades todas as gañas e que levedes a Belesar ben lonxe. Ti por ti vas participar? Sí, estou preparando, pero ainda non o rematei. Vas a ser a reina do baile. Oga ya, que con iso te vou a levar de viaxe, listiño. Pois temos que pones a pedir pasos. Para xa, Keniki. Ti non te das conta de que non podes darlle empurróns a xente, que non lle gusta. Que te crees? Estás todo o día meténdote con eles, cos túas gracias, insultando. E iso che fai ser un miserable. Estás demostrando ser un cobarde meténdote coa xente. E vos, mirando como se non pasase nada. Tamén sodes cómplices, tedes que frealo, decirlle que non o faga, que non é de persoas meterse cos demais, que non o aceptemos. Home, eu creo que estaba broma. Pois a él, non creo que lle faga moita gracia, a que non? Pois a verdade é que non. Ves? E temos que ser nós os que digamos basta. Os amigos non poden permitir que maltraten a ninguén. Vale, tranqui, xa está. Xa está non, tes que parar e non facelo máis. Non creo que sexa para tanto. Que non é que todos os días que te chamen a algo, que te empurren, ti crees que non é para tanto? É que é? É que nada, creeste maior máis neno por facer iso. Pois sabes que soamente demostras que és un cobarde meténdote coa xente. Ten razón, estás tú rindo da xente. Pero ti se fai gracia. Non, eu tamén teño culpa por rirme de algo que non me fai gracia. Pois a ver se espabilamos e paramos xa con isto. O mellor ten razón. Nunca me parei a pensar o que pode sentir outro. Ti crees que para tanto? Será. Home, e que a mí non me gustaría como fixeran. Pois está, pararei. Pararemos, te. Sí, eu tamén fui un pouco tolo outro día con Sandy. Sabes que a amiga miña estivemos bailando todo o verán. Ti? Bailando? Sí. E por que non dixetes antes? Pois dábame vergoña. Pois ti non me tes tarefa que facer, e pedirlle desculpas a alguén. Pois sí. Ei, nin un pouquinho así. Nin un pouquinho, A ver, como facemos para montar a coreografía? A verdade é que vos comer algo, pero casi está lista. Bueno, eu creo que por hoxe xa tiven bastante. Veña, chao. Queres que te axude para a mochila? Non, grazas. É que eu quería pedirte desculpas polo outro día. Está ben. É que eu xa sei que non me comportei ben facendo bromas de vos e todo iso. Pois non. Pero en fin, que cambiarei. Iso espero. Quedamos ben? Mirá de ti. Pero non outra vez. Non, eu só quería axudarte a levantar. Como imos facer para aprendernos a coreografía? É que tennos que axudar a alguén. Pois xa, a única que nos pode axudar é Sandy. Xa, pero que non lle apetece moito estar con nós. Que muller, pois non é para poñerse así. Tampouco lle chamamos nada malo. Eu creo que facerlle a burla non é moi bonito. Xa. Pois valle ti a dicir algo. Se queres eu, podo preguntarlle cun sonriso. Non, ti mellor non, que igual non escoitas o que te responde. Hola. Sandy, queríamos pedirche desculpas polo de antes. Ah, moi ben. E saber se nos poderías axudar coa coreografía. Claro, pregúntasmo porque como son tan boa, tan guapa, tan educada, o mellor pensades que non podo dicir que
que non, verdade? Estás enfadada aínda? Non, pero non me gusta a xente que fale de min por detrás. Sandy, de verdade perdoa. E ti, esa representante do grupo? Sandy, comportámonos mal e mereces unha desculpa. Fai falta que nos pongamos de xeonllos? Non, Richo, non. Somente ser educada e respetuosa coa xente é suficiente. Está ben, terei non conta. Iso é un sí? Sí. Pois haberá que poñerse as pilas se non queremos facer o ridículo. Non vos preocupedes, a coreografía é sinxela e todas vos e os vos bailarinas. Veña, idemos a cambiar. Menos mal que atopei a persoa que estaba buscando. Falas conmigo? Home, é que non vexo ninguén máis na sala. Non sei como estás. Tan acostumado a inventar cousas, ao mellor tiñas amigos imaginarios. Sandy, Sí, perdoa. pero os odiadas desculpas. Xa sei que as chicas che pediron se as podías axudar. E lles dixeches que sí. Esa é Sandy, amiga miña. Boa, 12. Claro, claro. 12 como temos que ser, non? E vos duros, non? Tiña unha idea equivocada a túa dele. Este non é o rapaz co que eu estiven todo o verán, porque el sí que era bo rapaz. Sandy, perdón, tiña medo, vergoña. Fixíchesme dano. Equivoqueime. Xa, pois non te equivoques máis, porque esta Sandy non quere aturar a ningún merrexo. Así que xa sabes, ou me tratas ben ou afástate da miña vida. Estou cansa de que teñamos que ser sumisas, de obrigarvos as vosas carantoñas. E logo, cando facedes algo, pedides perdón e xa está. Ou non pedides perdón. Justificadvos dicindo, tesme que perdoar porque tiña medo. Medo é o que temos nós. De que tedes medo? Que cousa é esta? Pois de non poder sair tranquilas á rúa, de non poder vestir como eu queira, ou de que me podan facer dano. E ainda por riba, timos que escoitar frases como claro, a culpa ten ela porque mira como ia vestida. Ou outra que me encanta moito é a de mira como ia soa pola rúa. En fin, frases para non aceptar que o problema está en vos. Non te poñes así, muller. Virás comigo baile? Non, Deni, non. Perdices a oportunidade. Eu quero ir a outro paso máis avanzado, con outra melodía máis xusta. Non quero ter de compañeiro a unha persoa que pensa máis no que dirán os seus compañeiros, que ten que chularse e precisa pavonearse diante dos demais. Eu non son a túa boneca. Eu non irei detrás das túas carantoñas. Eu non! E cando digo non, é non. Para ti, isto é un fallo. Logo pides perdón. Como sempre, non ves o dano. Eu perdoe calo. Este hoxe non, xa non vou calar. Este é o tempo de ser eu. Esta é a miña voz. Escoítame ben. Non teño nada que perder. Tes razón, xa comprendo o que me dis. Escoita a miña voz. Escoita a miña voz. Escoita a miña voz. Faloche a ti. Eres que unir. Xa sabes que prejuízo. O seu tempo chegou.
do Cole de Belesar. Temos que darnos enhoraboa por ser seleccionados para a final do concurso de baile. Grazas ao vosso esforzo e traballo, acadastedes levar ao colexio o cume. O curso está case rematado, así que un derradeiro esforzo chegará ao verán. Moitas grazas a todas e a todos! Xa non queda nada. O verán está chamándonos. Vacacións, praia, consola. Xa, pero que será de nós? E que faremos para o ano? Pois seguir estudando. Pero iremos a distintos institutos. Si somos veciñas, non te preocupes. Credes que seguiremos xuntos? Non o dubidedes. Sandy, quería pedir disculpas por o meu comportamento. Temos un futuro por diante e moitas experiencias que compartir xuntas. Perdoasme. Veña, vale. A nosa amizade é moi grande. Sí, aprendemos moito xuntos. Algúns máis que outros. Unha verdadeira amizade non se rompe fácil. Non vos libraredes de min tan doado. Nin de min. Aprende, rectifica e así perdura. Así que falo. Non nos separaremos nunca. Se nos tratamos ben, todos loitaremos por estar xuntos. ¡Sí, sempre xuntos!